chega o momento no que o noso mellor concursante de hoxe pode loitar polo bote. Aí a vedes nese quinto chanzo a Pepa, contenta, feliz, e se queredes estar como ela a punto de levar o bote, chamado ao programa, escribídenos e vide de concursar o atrapo. Xa sabedes, 618-388-087, falamos, poñemos un día, subidos ao quinto chanzo, e tan sinxelo como esa, Pepa. Ahora, acertar o que che queda e levar o bote. Sinxelísimo. Que che parece? Tirao. Pois a cifra vaiche facer que sorrías un chisquiño máis. Hoxe están en xogo 11.700 euros. Aí están. Fermosa cifra que dá para moitas reformas, para moitos chans, para moitas paredes, para moito de todo. Iso sí, para gañala, antes hai que acertar 5, que se me cae o bolígrafo, 5 preguntas, 5 temas que son estes. Hoxe xogamos con fútbol, fillos, barcos, tribos e a India. 60 segundos por diante para dar con eses 5 acertos. Preparada, Pepa? Veña. Pois veña, moita sorte. E tempo. Fútbol. Que futbolista apareceu en 2021 sobre unha batea dicindo "Ahora me toca a mí"? Paso. Non é correcto. Fillos. Fillo dun árbore que nace do couce que queda despois de cortala. Paso. Non é correcto. Barcos. Golpe que dá o barco contra unha onda despois de pasar outra. Embate. Paramos o tempo. Recuperamos un pouquiño o tempo interno. Dicíamos que buscamos un futbolista que en 2021 estaba sobre unha batea e dixo "Ahora me toca a mí". E logo tamén buscamos como se lle chama ese fillo dun árbore que nace do couce e que queda despois de cortala. Pensa nesas dúas e logo veremos se embate é correcto e a ver o que nos agarda detrás de tribos e de a India. Preparada? Sí, que remedio. Pois veña, continuamos. Tempo, non é correcto. Tribos, tribo bereber de Marrocos, Alxeria ou Tunisia. Tuareg. Non é correcto. A India, técnica de reflexión e exercicio físico de orixe hindú que busca un perfecto dominio Yoga. do espírito do... Paramos o tempo. A falta de 25 segundos. A ver se ca última arrancamos un chisquí, porque de momento estásenos complicando. Temos 25 segundos para esa segunda volta e aí vai pensando que palabras poden encaixar nas definicións que nos quedaron aí atrás. Sorte no que che queda, Pepa. E tempo, é correcto. Fútbol, que futbolista apareceu en 2000... Perdón? Iago Aspas. É correcto. Fillos, fillo dun Paso. árbore... pasamos logo a barcos, golpe que dá o barco... Bandazo. Non é correcto. Tribos, tribo berber... Amazig. Non é correcto. Fillos, fillo Paso. dun... Vayimos a barcos... Tribos... Bereber. Non é correcto. Fillos, fillo dun árbore que nace do couce... Chupón. Non é tocón, non hai tempo para máis. Ata aquí este minuto, pero ben intentado. Pepa aí apretando e apurando as últimas opcións, pero faltaronos esas 3 palabras para levar o bote. Caxigo era unha delas, que o fillo dun árbore que nace do couce que queda despois de cortala, similar aí a tocón, como dicías. Pantocazo de golpe que dá o barco contra unha onda despois de pasar outra. E Kabila, esa tribo berber de Marrocos, Alxeria ou Tunisia. Iso sí, por eses 2 acertos, 200 euros que van para Curtis con Pepa. Parabéns! Mañá nova opción de levarnos o bote. La de momento levou 200, pero quedan 11.900 euros en xogo. Igual mañá o día, quen sabe. Vémonos a la festa.